Na última sesión plenaria, o BNG de Noia deixou sobre a mesa a súa proposta para a creación dunha plataforma de venda online ante a suxestión doutros grupos de convocar previamente unha reunión da Mesa de Comercio Local. Dita xuntanza tivo lugar a pasada tarde na que se acordou non crear un novo espazo web, senón adecuar e ampliar o marketplace con que xa conta a Asociación Noia Histórica. Diferentes grupos consideraban que era mellor a convocatoria dunha reunión da Mesa de Comercio Local para discutir dun xeito consensuado, tanto entre os grupos políticos como coa Asociación de Empresarios, que xa ten unha marketplace, pero que neste caso é máis enfocada a comercialización cara ao exterior e a comercialización dun solo sector que é o do moda, complementos e calzado, pois entraba aí a consideración de que tal vez, habendo xa este investimento, era mellor a adaptación desta plataforma para facela extensiva a todos os sectores e a aqueles empresarios que non pertencen a dita asociación. Os membros da mesa quedaron convocados a unha nova xuntanza para o próximo 23 de febreiro, na que Noia Histórica presentará en detalle a súa proposta. Aínda quedan por ver cales serán os detalles, escoitaremos nesta reunión atentamente cal é a proposta, os detalles sobre como serán os envíos a domicilio, sobre se o acceso a esta plataforma por parte daqueles usuarios que non sexan membros da organización Noia Histórica será gratuito ou a través dunha cuota. Por outra banda, os nacionalistas apostan pola renovación da composición da Mesa de Comercio, abrindo a participación a outros colectivos como os vendedores da Praza de Abastos ou os hostaleiros.